Buenos días a todos. Bienvenidos ao acto do Día das Letras Galegas. Somos Marta e Clara, alumnas de Pai 2B, e os encontrámonos todos aquí no Salón de Actos para celebrar un día moi significativo tanto para todos nós como para todos os galegos. Ti cantar, cantar, cantache, da graza de Deus uxida. Concertos de viseñores, malvices e cotovías. Florencio Manuel Delgado Burriarán, o poeta de intervención, combate e denuncia, que chegou a esta vida co propósito de dar voz á cultura galega. Naceu en Córgomo de Valdeorras o 27 de agosto de 1903, nunha familia cunha posición social bastante asentada. Foi o menor de 5 irmáns, e fillo de Consuelo e Florencio. Este último era profesor na Escola de Ingeniería Agrónoma. Din que era unha persoa alegre, musiqueiro e con moito compromiso. Dende pequeno, interesouse pola lectura, escrito en 1926 por Alfonso Castelao, un coñecido escritor galego. O relato trata sobre as ilusións rotas dun pequeno rapaz galego, fillo dun inmigrante. Alfonso Castelao e o rapaz nunca había de gozo no seu traxe festeiro. Migueliño sabía cos ollos pechados como era o seu pai, pero de nada de sair da casa botoulle unha ollada ao retrato. Os americanos pasaros como da chiar. Dende Xapón mandan castilos a nanos. Para que os nenos poidan os guillar. Se engallar, se engateñar. Se crochar os calzos dende o mesmo chan. Andan os pasaros como da chiar.